E entón foi a unha especie de, como se fora de academia militar ou algo así, a Zaragoza a estudiar, e deixou non marchar. En outras moitas casas eu fun consciente despois que con rapaces desa idade que xa podían traballar e traer algo de cartos para a casa, as nais non nos deixaban marchar, porque facía falta alguén na casa. A miña avoa sempre pensaba primeiro nos seus fillos e no porvir desos fillos, e despois pensaría nela, se acaso. E entón a él deixou non marchar. Despois, máis adiante, a principios dos 50, o máis vello, Paco, quiso marchar emigrado. Miña avoa pediu cartos para poder pagarlle o billete e marchou, e quedaron soas a miña nai e a miña avoa. A vida coa miña avoa, de todo eso, era un silencio absoluto. A miña avoa nunca contaba nada desa época, nunca falaba nada. Eu creo que era o seu xeito de resistencia, era o silencio. O silencio ten moitas caras e moitas lecturas, e para ela o silencio era resistencia e supervivencia. Ela necesitaba o silencio para sobrevivir e para resistir, e nunca falaba nada, pero aínda que non falara, sempre nos transmitía a memoria, porque ela non falaba e, por exemplo, no panteón familiar nunca houbo unha lápida co nome do meu avó, pero cando íbamos poñer flores, ela sempre decía: hai que ir a poñerlle flores ao teu avó, que as flores están moi mal. Ela falaba, o seu xeito si falaba del, sin falar, sin decir cousas del, pero si nos iba transmitindo esa memoria. En toda esa época de silencio que non se falaba, eso tamén os demais nos permitía estar atento a todo o que se decía por fora. Que o mellor se nos falaran na casa non estaríamos tan atentos a outras historias que se decían, pero despois, cando xa tiñamos unha certa idade, os netos, pois estábamos atentos a cousas que se decían, a cousas que ela podía dicir, a cousas que podía contar a miña nai ou meus tíos, ou incluso cousas que podían dicir os veciños, que eran quen máis podía falar de todas esas historias. Pero como en moitas outras casas, a miña foi unha casa na que sobre todo había silencio. Non se falaba de política, evidentemente nada, pero nin se falaba do meu avó para nada. Pero eu creo que era ese silencio íntimo que necesita unha persoa que ten tantísima dor, que o que lle queda, o que lle deixan do seu home é esa dor e ese recordo, e non quere compartilo con ninguén, porque se o compartes perdes parte dese recordo e non queres perder nada, que o que tes é o que che queda. Eu creo que en parte era así. A miña avoa era unha muller moi avanzada para a súa época. Eu non fun consciente diso ata moitos anos despois. Era moi avanzada. Por exemplo, a miña avoa, cando eu tiña por aí 18 anos, recordo unha vez unha conversa na que me decía que bueno, que se tiña mozo que non estaba mal, que a vida que se levaba mellor en compañía, pero tamén que tivera ollo, que máis valía sola que mal acompañada. Se tiña mozo, vale, e senón non pasaba nada, pero iso sí, rapaza, alá cando che pareza, cando teñas, non sei, 30 ou 30 e algo, ti ten un fillo, porque ter un fillo de solteira non é ningunha vergonza, ningunha, e a vida levase mellor con fillo que sen fillos. E eu naquele momento non, bueno, vale, pero despois de uns días dixen eu, pero a ver, miña avoa toleou, como me está dicindo isto a min que eu teño 18 anos? Estáme dicindo que teña un fillo así, cando se supón que me tería que decir, rapaza non salgas, rapaza ten cuidado, non. Ela era moi avanzada en moitísimas cousas. Cando eu casei, bueno, un pouco obligada polas circunstancias, como moita xente da miña época, casei pola igrexa, e ela sabía que eu non quería casar pola igrexa, e decíame, bueno, tampouco sería pa tanto, se casas polo xulgado, tampouco era pa tanto. E cando me dixo así, eu dixen, non pode ser. Miña nai parece que é a nai da miña avoa no xeito de pensar, pero claro, despois, cando les un pouco e cando te decatas de como foi a historia, a miña avoa viviu unha época na que a xente non se casaba pola igrexa, na que a xente, se non quería, non bautizaba os fillos e non pasaba nada, non caía un raio divino e te abría a metade, non pasaba nada, a vida podíase levar. E sobre todo o máis importante, que se alguén quería facer eso,
vale, pois é a túa idea, faino, e non pasa nada. E todo o que veu despois só tiña que ser por un mesmo camiño, porque se te desviabas do camiño, caías ao abismo. E entón eso a min chocábame. E despois, claro, con tempo deime conta, claro, miña avó era moi avanzada, pero por qué? Porque viviu outra época. Foi quen de conocer outro mundo que a xeneración posterior, a xeneración da miña nai non conoceu. A xeneración da miña nai só coñeceu represión, pecado e culpa. Era o único que miraba, nada máis. E iso é moi triste. Non é que, claro, un é como é dependendo da educación que leva en todos os ámbitos. Incluso na túa casa poden decirche moitas cousas, pero todo o que te rodea, si é negro, absolutamente negro, ti non podes ver o mundo de color de rosa. É así, é así. Un pouco o que repetía antes, que o silencio ten moitas lecturas, moitas caras. O silencio a veces é sinónimo de querer tapar todo e non quero saber desto. Moitas veces o silencio, dende logo, nunca é sinónimo de desmemoria. O silencio a veces é sinónimo de supervivencia. Necesitas o silencio para sobrevivir. Sobre todo hai unha xeneración que necesitou, que eu penso, que necesitou o silencio para sobrevivir. Pero agora, eu, que son da xeneración dos netos, necesito o silencio non para sobrevivir, senón para romper con el e para abrir as portas e as ventanas a todo eso que estaba tan agochado e que necesita sair. Todo eso necesita aire, e entón hai que rachar con ese silencio. E por eso digo, o silencio non é sinónimo de desmemoria, é sinónimo de vida. A veces é sinónimo de vida, igual que a memoria. A memoria é sinónimo de vida, porque se non temos memoria é como se non tiveramos vida. E necesitamos a memoria para poder vivir e para poder sobrevivir. Non máis.